che ven a cantar claro, Juan Menino. Ai! Sí, señor, aquí estamos. Bueno, isto xa sabemos que é todo carallada, isto Sí, non ten nada. Juan, eu inviteiche ao meu programa porque fostes o ganador dun programa que dou na Gallega Claro. que se chamaba Un Novo Rei da Comedia. Sí, moi bo programa. A mí gustaba moito. Pero tens que explicar en que consistía o programa porque seguramente moita xente que nos está vendo non ten un puñetera idea de que iba o Rei da Comedia, entonces explícanos un pouco de que iba... Bueno, éramos 10 concursantes que facíamos pruebas, improvisación, monólogos, sketches, no que competíamos entre nós, no que había finalmente un solo ganador. E tiñamos un presentador que, bueno, estaba ali con nós, e nada, Don Miguel levaba o barco, e nós concursábamos. E só quedaba un ganador, e fun eu, non outro. E foi Juan. Pero, Juan, eu quero que a xente che conozca fora do Rei da Comedia. Entón, Vale. Juan, a pregunta é a seguinte. Ti de quen ves sento? Eu son fillo de 2 e neto de 4. Miña nai chamase Dora e meu pai Javier. A pregunta de ti de quen ves sento é un pouco así... Mas ben a que te dedicas, que faz... Sí. Quen é Juan? Vale, eso gústame, que vayamos aí a conocer máis alá detrás dunha persona. Porque moitas veces dinche, eres moi natural, pero tamén teñen que saber que hai detrás de ti. Tus quen é Juan? Tus que De onde eres, que faz? Juan Meniño é de Ribadumia, dedícase ao mundo do ciclismo do triatlón, que son entrenador de ciclismo de triatlón, e despois, á parte, tamén son socorrista nos veráns. E fora deso, tamén me gusta pintar a mona, donde, bueno, no Rei da Comedia tuve a oportunidade para facer eso. Podes mirar por mí, non estás por mí a cámara. Sí, é verdade que me encantan as cámaras. Pero é que ganas que estás con subido. Sí, cuidado a eso. Pois eu non teño a corona, pero normalmente ele vai por aí con a corona posta. A corona teña no coche, así encima. Vale, outra cousa relacionada co programa. Vai ir todo un pouco enfocado a eso. Que foi o mellor e o peor de estar na televisión? O mellor e o peor de estar na televisión. Sí. O mellor, pa min, foi conocer a xente que hai detrás da tele. E máis aos compañeiros, tanto ti como o resto de concursantes. Sí, eu estuve no programa, para que non sepa. Sí. Fixemos unha piña impresionante. E o peor, eu creo que era a comida. Sí, o peor era a comida. A ver, joma, a mí molería... Estaban xa gratis. Sí, pero estaría ben comer, por exemplo, un arrociño, unha pasta, non todo un... Era todo moi profesional. Era todo un... Pataca fritas, hamburguesa... Era como o comedor da escuela, ou cando ibas a media mañán, hai que ir ao supermercado. Pero nos poñían millos e todo. Poñían millo, galletas, e lo... E cando grabábamos os especiales, Kinder Buenos. Kinder Buenos. Porque aí xa levábamos outro cachai. Nivel extra, o seguinte nivel é Ferrero Rocher. Mira, tiñas algún ritual antes de salir ao escenario, antes de actuar? Mexar e cajar. O meu ritual é dese. No, a min chevaste unha vez que facías algo. Que chivei o que facías. Sí, que facías algo antes de subir. Algo antes de subir? Sí. Flexións. Ya cando? Antes de subir a actuar, decías, sempre facía isto, e o último día pasoume isto. O de que levaba unha foto de meu abuelo no bolsillo. Tiña unha foto pequena de meu abuelo e levaba no bolsillo. E o último día, cando ganei o programa, é verdade, non me acordaba. Ves? Perdina a foto. Había o xurado. Quen era o xurado que había no programa? O xurado estaba formado por Xorxo Carreño, Patricia Vázquez e Carlos Blanco. E quen era o que peor caía, por qué? O que peor me caía? O que peor che caía. Ninguén me caía mal, pero... No. Aquí vas a cantar claro. Creo que... O que peor che caía. Con que menos relación tiña. Non tiño relación con ninguén. Non sei por que decir, con que o mellor menos andaía, pois o mellor sería con Patricia Vázquez, unha cosa. E a Patricia Vázquez é a que peor che caía. Me cago. No, a pregunta era que era o que peor che caía. O que peor che Pero caía? xa así, Patricia. Por que che cae mal esa muller? Porque me echa droga no colacao. No, a ver. Eu preguntei, había tres, quen che cae peor? Dixes, cae mal esta señora, por que che cae mal? Que che fixo? Que te cae mal. Está claro que che fixo esta muller. Eso non tiene nada que ver. No, pero sí que é certo que como que non me vería nunha relación máis mala de, non sei, pero non con nada, o sea, simplemente o trato.
E falando de relacións... Que vas presentar? Abriste o tema, falo, non, mira, además tiña salteada, pero dixo, houve algunha relación así máis alá de... Cunha que é no programa? Como? Que pregunta é esa, cabrona? La pareja, No. Esta o que te queiras. Todos nos levamos ben. Relación. O sea, sí. Relación é unha palabra moi ampla. Sí, é moi amplia. Relación de amistad con todo Dios. Somos Pero algo máis alá, algo... En principio, no. En Creo. principio, al final... Ole ben, unha corona. Sí. Pero que relación é esa? Falta má reina. É broma, é Que broma. primicia. Sí, sí. Que primicia, si non dixen nada. Pero se alguén Sí. está vendo se está sentindo aludido, Bueno, sí, que pregunta. queres ser mi reina? Adelante. No, ¿qué? No, eu non. No, pero eso sí. Sí, ben, genial. Cambiamos de tema, mía. Pero entonces dixo muita charita. Non iba por orden, pero como dixeste. Sí. O sea, aquí peor chica é a Patricia. Sí. E non houve nada máis alá, nin con ela, nin con ela, non? Ni con ela, con que? Dios mío. Vale. Bueno, que me iba de xurado Gusta é... as cartas de viño, a ti. A carta de viño gustache. Ai, eso non va. Costa chuelo, tío. De viño tinto. Oye, sí. É que foron as festas no meu pueblo. Vale. E dos concursantes, quen é o que peor chica é e por qué? Os concursantes. Sí. Dios mío. Eu creo que non me caía mal nada. Eu creo que non és consciente de onde estás, Pero non, eu non sou consciente. Si isto se chama canta Pero- por algo. A peor concursante a que peor me cae é Alba Castro. Me matou palo. E por qué? Porque, Aquí hai que explicar todo. porque non me gusta nada o podcast que ten. Que vai grosso. No. Creo que é a persona para que peor me levo. Bueno, que non me levo mal con nadie tampouco. Ti levas mal con alguén? É que mal. Pero que preguntas fazas eu? Pero aquí tamén. Eu andei un podcast para preguntarme aquí sempre, Tá ben, e me va. pregunta a min. Un día farei un especial, a xen se sentará aquí, e eu falarei da miña vida. Quen é peor? E por qué? Con quen non... Ou con quen teñas menos feeling? Caer mal non, pero ter menos feeling o mellor con Leti, creo. E por qué? Pues non sei, porque temos menos feeling. Pero por que crees? Non sei, tampouco fixe un sketch con ela. Leti, a xente hai que explicar un pouco. Leti a concurso, Leti do Taberna. Leti da... Sí. Eu creo que, porque ao final é que cando facías un sketch con alguén non notabas que ao principio, sin máis, que cando facías un sketch con esa persona, como que de repente collías outra... Claro, porque ao final son varios días ensayando con a mesma persona. Claro, conoces. Estás máis con ela, conócela, Sí. pero ti non fixeste sketch con ela. Non fixen sketch con Leti, nin con Tino, que o vamos a hacer agora no show, e con que máis non fun? Hubo unha persona máis que non fun, que non me acordo de quen é. Con Charlie. Non, con Charlie O non. Charlie estuve, con que non estuve mal. O tema. E falastes agora de que non fixestes un sketch contínuo, pero vas a ter un show con eles. Sí. Conces. Home, dixemos que somos veciños, estamos super cerca, vivindo, podemos quedar para ensayar, podemos quedar para todos os que nos ocurra sacar variante, quixemos, mira, vamos a facer o noso show e a ver como sale. E cando é donde... Mexa, que estás aquí, Home, a ver, explica... 28 de junio ás 9:30 no Auditorio de Ribaduña, primer show de Tino e Juan, que estamos ensayando. Chámase Chámase Aloimus. Aloimos. No. Vai. Aquí a min é que me gusta máis falar de salseo, de malores. A xente, eu dou-me conta que non, eu non son cotilla, pero cando lle cousas non sabes e tal, sempre hai xente Sí, de primeira orilla. E falar de compañeiros. Algún mal arrollo entre algún compañeiro que non supera. Que non supera. Ou que non supera en cámaras, ou que eu non supera. Mellor vas a contar algo que eu non supera. Non, ningún. Solo, todos, o que sabemos sobre ti. Pero que se entera a xente. Sí. Os problemas que había de temas sobre monólogos, acordas? Sí. Non sei se queres contar. Eu fago preguntas. Mellor non contemos, pero... Eu digo a facer preguntas e el que conteste. Nadie... Non, porque depois a xente vai dicir, que pasou? Vou te ter Non, que que pasou, non. O tema é que había xente que tiña o problema de no, é que lle copiache a este.
os monólogos son temas comuns. Ti podes ir por unha rama ou por outra, pero un tema non ten que estar asociado a unha persona. Se eu falo disto, falo solo eu. No, todos podemos falar Todos disto. podemos falar outra cousa é que copies un chiste. Claro, un chiste Que copiado. houve xente que copiou chistes. Chistes de Sí. xente. Sí, conocida. Moi conocida. Ai, non. A sabía no teu cajón de mierda. Vámonos cerrar, que despois te sordeira. Vámonos a orar porque estánme dicindo por pingadillo, estamos nun sitio, non pode estar. Estamos a chamar porque estamos entrando unha chamada. Unha chamada. Estamos unha chamada. A ver, copei. Hola, moi boas noites, querido amigo. Quen é? Xosé Ramón Galloso, da Televisión de Galicia do Luar. Bueno, carai. Pero non te vaya un traballo, xa, non ten máis que facer. Andar de carallado tocando no teléfono. Bueno, non, me toca. Non, que estamos de tanta coña marinera. Vamos cá o carallo. Non me toca. Isto non estaba programado, prácticamente. É que tiña aquí o teléfono. Sí, pero queda ben a decoración esa teléfono. Sí, teño que empezar a tres. Bebe un pouco de agua para que a xente vexa as nosas tacitas. Sabes o que me foi ilusión? Que a xente nos estuvera vendo máis que escoitando. O sea, moi ben, somos moi expresivos. Teño que plantearme en facer isto en directo. Verdad? Pero non, de verdad que a xente... Vamos a facer un directo un día. Eu estou imaginando a xente que nos está escoitando, ojalá nos estés disfrutando. Porque é o primeiro podcast. Xa parece, parecemos profesionales. No, pero... Se eu isto quero facer en plan carallada, quero que sea... Claro, Moi en no. plan que a xente da pé, porque a xente está os collóns de ver Sí. tanto postureo e tanta... Claro, isto é real. E tanto, non sei, que estamos aquí... Por exemplo, amigos, sí, eu e Alba, por exemplo, levamos moi ben desde o primeiro programa. O sea, somos como que temos as mesmas energías e podemos estar falando. Sí, somos parecidos. Hai veces que se nos grava un podcast fora desto, mima. Eu creo que sería Por aí por 20 episodios. Dicía que fomos a Santiago. Mima foi. Podemos estar... Estábamos tomando un café e veo unha muller. Ai, estoy tan cansada de ir andando. E luego non me das unas moneditas para unha Coca-Cola. Sí. Non dixo un ajo, non, para unha Coca-Cola. Efectivamente. Eu non tiña nada, porque eu ando sempre ca tarjeta. Joder. Toma, tal. Ai, que pouco. Que pouco. E dixo, o problema que che dou é que ademais sou unha persona que cree moito no karma. Non sei os oyentes e as oyentas. Cada mes todo. Sí, pero non sei que opinan, pero eu sou unha persona que cree moito no karma. Entonces, se fago algo mal, sei que me vai vir algo mal de volta. Entonces sempre teño que actuar ben polo que me pode pasar no No, futuro. ese día fixemos boas accións, Sí. porque ese día devolvemos unhas chaves nun centro auditivo. É verdad. E non nos escoitaban. Fíjate, Sí, tío, o centro sí. auditivo que mal A pobre señora non escoitaba nada, nada. De feito, dixo, ¡Hola! Gritando. Sí, En fin, sí. E di, as chaves son súas. Ai, sí, perdón, a pouco máis non veño todo. e non nos quitaba nada, traballaba no centro auditivo. Cuidado, Dima. E se xa a sonar a alarma, ela daba igual, estaba tranquila. Non nos Se quitaba. a de incendios ou a de roubo. Ali movía. Temos que rebobinar para atrás. É que estou me saltando preguntas. Non porque pasa nada, isto isto non é ten que nada salir profesional. natural. Lijas máis desde que saliste á televisión? Lijo mismo. Doña Alba. Eu vou che dicir unha cousa. Non se escriben tipas por Instagram Home, eso, máis? eso algo pasa. Entonces sí. Claro, pero non sei, eu teño interés. Sou unha persona que me gusta moito andar a miña bola. Porque estás facendo moitas catedrillas. Por iso estás moi ocupado. Tinto e alvarillo, sí. E catas de karate tamén. Catas de karate, se chaman catas de karate. O sea, cando faz un... Que vas a probar o asco. No, cando faz exhibicións de karate, de taekwondo, todo isto chamase katas tamén. Sí. A xente vai dir, pero non que fala esta xente? Non. Tranquilidade. Cosas que el señor Juan non está preparado para... No, eu pensei que para esta pregunta. está me indo... Pero a xente quere ver salseo, quere ver morbo, non quere ver mierda. Vamos, pero eso, que nos vamos todo ben. Mira, esta me gusta. Ahora que é o rei do humor, porque é o rei do humor, despois Sí. escornado como un novo rei da comedia. Sí, Imagínate se poderas gobernar sí, como rei do humor. sí. Que prohibirías facer en humor? Que prohibiría facer en humor? Sí. Pois prohibiría primeiro que non puideras ter alguén conocido no escenario. En plan, porque ti levas o teu público e vai ser risión, sí, porque te conoce. Entendes o que quero dicir?
O sea, ti prohibirías que unha persona que está empezando non pudera levar a ninguén conocido. Nada, xa de unha. Prohibirías eso? Prohibiría eso. Pois eu pensei que me ibas a salir máis en temas non se podería falar desto ou facer desto. No, mira, ti non pensas o mesmo que a min, Alba, e a mellor a xente tamén, de que o humor debe ser para todo. O sea, Libre. libre. Sí. Pues, temas, por É exemplo... que hoxe en día hai moita, a xente logo se ofende. Claro. A xente ten a piel moi fina. No, pero que nadie se vaya... Pero hai que darse conta que iso é humor, non é que te estías poñendo con Claro, alguén, claro. estías... E, por exemplo, falas de política de dereitas e tens que falar de política de esquerda, meterte cos dous. E claro, hai xente dun bando que te metes co outro, parecelle ben cando te metes co outro bando, pero... Pero, sí. Tens que meter con todo. A política, bueno, tipos de xente na sociedade, con todo. Eu hai un tema que me vou a mellar, Sí, porque a min teme pasado, e non me gusta. dígame. E a mellor xa abro o meu primeiro aquí en plan debate, vanme chamar de todas. Por que ofende? Eu o vexo así, Cando ti, por exemplo, joder, non fago, pero cando chaman algún gordo, en plan, ao gordo non sei que, eso como que non se pode facer. É como que chamar delgado, tómalo como se non fora un insulto. Sí, a mí tamén pasaba. Porque a mí teño dito moito eso. Que delgada estás, come máis, non sei Sí, que. sí, Pois a mí sí. non me gusta, a mí pareceme mal. Claro. E a xente toma como, joder, oféndeste por todo. O sea, un gordo se pode ofender porque chame un gordo. E por que o delgado non se pode ofender porque chame delgado? No, sí, ao final... Ti que carallo sabes se o delgado está delgado porque quede ou porque ten algún problema de Sí, sí. como gordo, o sea. É pola concepción da sociedade, en plan, saben que a xente que está gordo, pues que agora que está bastante, digamos, vetado, por así decirlo, sabes? O sea, non te podes meter coa xente gorda e tal. Quer dicir, Pero os delgados, sí. a persona que está gorda sabe que está gorda, e o que está delgado tamén o sabe, non fai falta que antes de tirar a xente. Por exemplo, unha persona que está gorda, non, estás gorda, tens que adelgazar, E digo, non me dixas, e o delgado igual, estás moi delgado, tens que comer, e non crees que ao millón como moitísimo, E non é non é un gordo. Pero é que é como o no dos chistes, non? Por exemplo. Sempre houve chistes de gordos. Sí, claro. Pero é que agora que estás nun humor, daste conta que non me ouvides sair en televisión, Claro, nun bar claro. aquí tal, é que tens que ter moito cuidado, porque a xente oféndese por todo. Sí. Ou é que a xente viva amargada, non sei que carallo está pasando na sociedade. Sí, a sociedade está moi mal. A xente está mal. A xente está mal. A xente está mal. É como unha piel moi fina. Eu creo que anos atrás, como que era, eu creo que a mellor época foi dos 2000 ou 2010 ou así. Pode ser. Foi un moitos anos, non nos damos conta. Parece que hai mil. Iniesta facendo anuncios de Calici. Dios mío, que buenos anuncios. Os anuncios de coches eran buenísimos. Pero corre, no. Nada. Tens que ser como moi neutro. Sí, ahora mismo tens que ser aquí. Pero tamén eu creo que as redes sociales foi unha merda con iso. Sí. Porque nos venderon que todo ten que ser perfecto, todo ten que ser así, todo é merda. É que xa cho venden nas redes sociales. Ti ves un vídeo dunha persona que dice, madre, que suerte ten. E ao mellor detrás da cámara é todo mundo... É que eu digo moitas veces, ti subes unha foto en Instagram, o día ten 24 horas, e a foto levouche un segundo vosela. Non todas as 24 horas é o que estás vendo aí, pero... Efectivamente. Eu creo que a xente tens que ter moito cuidado co que compartes. A xente que está consumindo tamén se ten que dar cuenta de que iso non é realidade, pero non sei de que non. Sí. Estamos con do tema, No, pero moi ben estas cousas. O importante é que nos veamos a temas que nos pidan o corpo. Que consello darías a alguén que quere empezar no humor? Que quere empezar no humor? Sí. Que non copie a nadie, nin se fije en nadie. Non dixo copiar en temas de temas falar. No, falo copiar en estilo. O sea, ti tens que ser ti mismo ou ti misma. Da igual como seres. O que vai entrar ao público é que antes ou despois van a descubrir quen eres. Entonces tens que ser ti, simplemente. Eu creo que a mí gustaríame gustar por quen sou eu. Claro, que ese é o tema. Non sei, por quen sou eu, non quen quero ser ou a quen quero... Non, por min. Sí. É que ao final defraudas a ti mismo, porque antes ou despois, se tes un personaje, vai-te comer o personaje, tens que ser ti, o sea... Que a ver, facer un personaje tamén está ben. Claro, pero... Tens que ter claro cando eres o personaje e cando eres... Sí. Hai xente que acaba... Sí. E a veces será a ti o personaje, a veces igual. Por que? Sí, a veces sí. É que eu son un personaje, sí. Pero eu tamén. Sí, é que somos... Non che pasa que a veces... Como se fai esta pregunta? Que non, xa non sabes. Si eres ti ou se é o personaje. O síndrome de expostor.
Eso falei no outro día. Sí, Que é eso? Porque a mí me queda O claro. síndrome de impostor, que non sabes realmente quen eres. No, a mí me explicaron Sí, sí. outra cosa. Hai un personaje moi famoso que se chama Gaspi, que é argentino, que estuvo moito tempo retirado porque él facía un personaje en YouTube e chegou un momento que non sabía quen era Gaspi e quen era él. O sea, eso psicológicamente, para chegar a ese punto, ten que ser horrible. Pero eso é o que é o impostor. Sí, o síndrome de impostor. Pero me explicaron que o síndrome do impostor é outra cousa. Pero que era, A mí me explicaron que o síndrome do impostor... Ou estou equivocado no nome, Eu non sei, eu explico a miña teoría, depois en comentarios e tal, a xente que escriba. A mí explicaron que o síndrome do impostor era... Eu para explicar unha cousa ten que ser con ejemplos. Sí, por aí. Que imagínate que eres super conocido, super famoso, que tes cartos e eres lo máis, e che veñen a visitar e tal, e como que ti non o crees, como que ti non te invalidas. Tamén. Sí, é que eu creo que tamén é un pouco, pero eu creo que todo entra aí un pouco. Eu creo que o que diste é outra cousa. Sí. O síndrome de Estocolmo. No, de Estocolmo cando te enamoras, entón É verdade, e máis, é que hai... Que hai unha cesión, Hai unha se nos vamos a viajar, se felices, non? Sí, no. Eu te digo, Sí, temos que ter ojo, por eso somos humoristas. é que, non, que nos dá, é para facer o humor, Sí, eu dixo no programa, tens que ter ojo a cara. tes que taras. Sí. Fijo, 100%. non, o sea, unha persona normal non É que- pode dedicarse a iso. Ponte, vos, a xente que está escoitando que se poña na situación, imagínate que subes ao escenario a facer o parvo para que outros se rían. Date, párate a pensar, quero O dicir, sea, porque se ríen de ti. porque se rían, vale, está O contigo, estas dúas cousas, porque a mí que se de... Claro. Non, se ríen de ti ou se ríen contigo, é as dúas. Mira, por exemplo, que o personaje que fixen o Robin. Ao final estou facendo ridículo tal cual. A xente está se rindo. Pero a mí, eu teño un rollo, eu creo que a xente que nos queremos dedicar a cousas destas, Sí. que non sei se che pasa, que ti te sintes ben contigo mesmo, cando a xente se rí, Sí. e algo así. Sí, é como... É como unha satisfacción. É unha satisfacción. É como un, que sei, un carpinteiro que lle Fai satisfai. a de puta man. Sí, pois eu creo que é o mismo. É como ao final unha realización plena. E de feito, mira, eu estou estudiando, estou facendo a miña extensiva, sou unha chica polifacética, todo, fago moitas cousas. E cando miro xo, estou como parvada na clase, e a xente se rí, é como que me mola. Sí, é moi pasado. Que se rí? Sí, eu na ESO iba ao colegio. E me haxe o colegio. A ver... No colegio iba. Na ESO iba a farmacia, non? Eu na ESO, cando iba... A meu objetivo era chegar a clase e facer unha parvada. Pensar A mí daquela non, ves? que parvada iba a facer na Eu que clase. sei un pouco máis. Sí. Sí. Eu creo que como que algo que tuven sempre dentro, pero non soupe nin que momento Que vai. sacalo, ou mellor tampouco non encontrara como a xente correcta para ser así. Hasta guai cando che parece eso, Ten que estar moi guai. Porque é que tío che ten pasado que tío mellor és como és. Pero non con todo o mundo acabas de poder soltarte igual. Efectivamente. Sí. A min pásame, por exemplo, o mítico. Bueno, ahora pásame. Chegas a un cumpleaños vos e dixe, isto eu fai ahora un humor tal, non sei que. E cada vez pouca xente, como que me sinto un pouco cohibido de... Porque ti vas de sobra, ti vas por aí pensando que che conoce toda España. Que non me conoce nin na casa. No. Pero ten que ser, ahora pensa, sacando as bromas, ten que ser complicado o feito de que xa vais pola calle e che diga a todo o mundo, te imagino que famoso destes, pero non digo por nós, alguén super famoso e é cómico, por exemplo. A mí non, eu creo que non me gustaría. O sea, pero lleva gente a decir, eres a hostia, eres tal. De tanta xente que che diga eso, eu creo que tens que chegar a casa e decir, o sea, que está ben que teñas alguén ao Hai lado. xente que non sabe gestionar e se acaba volvendo Sí, super. está ben ter alguén ao lado que se diga, Aterriza. ou tías parvo, o que sei, tua nai, teu pai, teu irmán, tua parella, Pero eu creo que iso vai moito en como tienes un grau. Sí. Eu creo que ao final depende un pouco tamén das raíces que colleras, de como Eu te creo preparas. que nunca chegaría a ese punto de feito, joder, a min sáleme agora vídeos en TikTok de xente a mellor que así de pouco tempo empezou a ganar pasta, é como que a derrochan. Se non van a mirar... Claro, mas... Eu, mi madre, o sea, que eu cos cartos son super... son aforradoras. Sí. A ver, tamén se un día quero algo, pois si podo compro, Claro, sabes? sí. Pero, non sei, doulle moita importancia a eso. Claro, En plan, eu, ainda que tuver moitos cartos, eu sei que me permitiría máis cousas, pero non, vou a gastar aí. Sí. Eu, por exemplo, 3.000 euros un bolso. Pero, É que é un puto bolso. ademais, a función que vai facer, eu que gastes o que sei, 3.000 euros,
que sei, nalgo máis... A ver, se me dis, están falando dun futbolista que ten millóns e millóns. No, un influencer que hoxe estás aquí, mañá meten un baticazo. Sí. Eu sería máis de vou aforar e invertir en un negocio que me siga generando. Compro un piso, meto un alquiler e abro calquera historia. É que nese aspecto máis ti somos iguales, e seguro que hai alguén que Pero vamos un negocio. Vale. Eu teño ideas moi iguais, Es que Eu ponho ali e meto os cartos. carai, por logo vamos ao sitio. No, A ti tens que pasar igual que a mí. O de que... Que che está todo o día traballando a cabeza. Sí, eu, co que falanche antes dos cartos, de vou forrar porque easy, ou easy, de facerse moitos supuestos. Eu sí que aprendí, porque antes pensaba moito no futuro. Sí. Sigo pensando, Pero non tanto. pero non tan a largo plazo. Dentro de 10 anos, fui cortando, dentro de 5. Sí. Teño que ir cortando máis, mira que me tatuén aquí, o de Carpe Diem, sempre en plan, vive o presente, vive, aproveita, tal. E gostei moito aproveitar o día, estou asesinado que tengo. Eu tamén. Pero creo que é unha enfermedade. Sí, é que é como cando eras pequeno, chegabas na clase, e tiñas tempo a merendar, xogabas ao fútbol, non sei que, chegabas a casa e dis unhas 7 da tarde. Ahora, ás 7 da tarde, chegan nada. Pero é que aproveitaba o día. Sí. En plan, e agora eu jogo moito porque chega a noite e dixen, que fixe. É como outro día máis, dixo Patre, a xente, non sei se percibe o tempo como a mí, porque dixo, un día menos de ti. Sí. Iso é super paranoico. É que eu cada... Ala vai, un día menos. Cando cumplimos anos, creo que nos volvemos co tempo super paranoicos de querer... Pero tíndes novo, bueno, tamén. Sí, pero que... Eu sou unha velha aquí. Eu, quero dicir, quero aproveitar moito o tempo, porque é que sabes o que me fastidia, que teño tanto que facer que pensar en que non me vai dar toda a vida a facer o que quero. Eu tamén, pero esa frase é super boa. É boa, sí. Pero en plan, quero facer tantas cousas que non sei se me dará a vida que teño facer iso. É eso, tío. Ou ponte a pensar, porque a xente... Sabes que me pasa eso? Buah, teño unha lista, teño que comprar estilo, teño que comprar estilo. Merda, non me vai dar tempo a ler todos estes libros. É que é eso? Nin a ver... A ler libros, que hai xente que joder, calón ten os jóvenes que teña, pero... Hai xente que se mete metas moi cutres. Sí, pero... Lanzar o lapo máis lejos que poida. Como? Hai competición de lanzar lapos, por exemplo, distinto. Lanzar que? Lapos. Que son japos. Japos. Nós aquí dicimos japos. Japos, non lapos. Manda, carai, ves que diferencia vivimos a 100 kilómetros, ou 120 por aí, pero moi va. Non sei. Sí. Hai o Ribadume. Ribadume. Non sei se dixastes. Sí, dixo antes. Que nada de tin caracas. Estamos filosofando. Sí. É que nos... É que isto é bonito. Imagínate que o podcast damos unha volta e de repente estamos os dous todas as semanas filosofando. Por favor. E vou Leonardo de Mister. De yo quiero ver este pajar. E non eres un pajar, No, tranquila, que yo dejar aquí os amigos e te favores. Es que era que me che caía no programa. Non ten máis preguntas apuntadas, fíjate. Xa non tes ninguna máis? Porque dixen, non vou a facer moitas preguntas, porque si te vai a pasar isto, vamos a empezar a desajar, pero teño como un xojo. Tes un xojo? Teño 2 xojos. Buah, encantan os xojos. E o primeiro chámase Escolle e Sufre. Os colle misma. Sabe Dios que te preparada esta muller? Non, son como preguntas e tens que escoller. A primeira é, pensa ben, facer un monólogo improvisado nunha misa. Vale. Nunha misa. Sí. Ou un míting dun partido que odies. Un monólogo nunha misa 100%. Improvisado. Un monólogo improvisado nunha misa. Sí. Pois improviso agora mismo. Sí, que me carga un aborto a mí. Pero dixo unha misa, non dixo un... Unha misa, vale. O sea, falís un monólogo improvisado nunha misa. Sí. E que cumpriles? Por exemplo, benvidos aquí á misa, como todos os domingos, que este a tomar Fórmula 1 todos os domingos é Gran Premio. Unha hostia! Sí, de feito, hai os coches para te dar unha hostia, e aquí dá a cura. Claro, E despois, moi común, na Fórmula 1, danche unha copa e aquí saca o cura. Que levan, e dentro leva viño tinto. Que o viño tinto é o viño sagrado, que é a sangre de Cristo. Pero que tens que ver, que Fórmula 1? Non sei, teño que improvisar. Se de por encima me mandas ir ao mesmo tema, va por vos. Sí, a ver, que estarán por ser para aí xente maior e podes tirar con eles. O sea, xente maior é cuando... Tirar os bancos, Sí, o facer unha street en unha iglesia. Creo que eso nunca fixo nadie. Sí. Sabes que? Cando quedes sin idea, sabes que unha vez era super pequena, non me acordo, había un cura aquí que era don José, non me está vendo porque moriu,
desmollouse en directo, na misa. En directo, que estaba grabando. Xa estábamos casi acabando, non? E fui como... non sei se vou coller as hostias, non sei. Desplomouse, claro, ali no altar diante de todo o mundo. E fui como, Dios, tiña gana de la misa. Dijo, si fuera así todos los domingos, a gana de ir, porque eu volía, ti que facer cando estaba na misa? Porque eu estaba super aburrido, eu estaba os dedos, jamás, estaba igual. Ademais, penso, Era un aburrimiento, dijo, canto falta? Pero canto falta? Ao final, a misa é como o Instagram dos vellos, se te fijas. Porque queda os domingos ali e acabo se reúnen e se enteran de todo. Pero estaremos a ver os días. Xa, pero que decir, nós conectemos Instagram, pero os vellos que naceron sin Instagram van os domingos á iglesia Eres un puto del diablo. a falar. Sí. Porque, Mas os vellos nas cidades teñen Instagram. sí, pero na aldea non. Na aldea non. A mí contou o meu amigo Contou o seu que amigo. ten 60 anos. Sí. Cada batallita sexual. Mi madre. Home, ten experiencia con 60 anos. No, pero me dixo que os de 60, que hoxe en día que é a generación que está peor, o sea, Sí. en plan super saídos, meten os corros ás mulleres, aos homens, todo están. Queren como, claro, ven a sociedade que hai agora, está como que queren, están aí as portas da... Non, as portas da morte, non. Vamos a abrir ese melón. Que? Ti crees que hoxe en día é máis difícil atopar parexa? Non creo que Boa, sí. sí. Quero dicir, como que non... A xente, co tema do se me va el tiempo, Sí. están moito con eso, en plan, teñen medo de morrer, e antes de morrer queren zumbarse a todo o que se menea. Bueno, No, eu teño escuitado, a mi madre, teño un rollo de, no, eu antes de ter parexa quero estar con esto, tal. Pero ao final tens que quererte un pouco a ti mismo, que non entre calquera... E logo, que pasa? Que por estar con 50 No, te queres? pero refiero, me dixeche ti zumbarse todo o que se menea. Hai xente que sí, hai xente que... Eu esa xente non valoro tanto, porque dixo, bueno, se te zumbas a calquera é como a... Calquera A mí non. calquera é como o premio calquera que me monten. No, Ten pero un pouco de gusto. hoxe en día fálase con unha libertad deso, teñen tan normalizado. Hoxe salgo, estou con un, mañán con outro, veña, de todo está... Eu fiz un monólogo falando deso, Sí. e dixen eu, Tinder é como ir ás rebaixas, Sí. porque ali está todo sobado, probando, devolto... Eu, se che digo a verdad, odio Tinder. Eu nunca tuve. Odio, pero con término fuerte. Pero sí porque abres Tinder se ti tes ou tu vestes, ou... Fai moito tempo que e xuro che que non uso. O sea, En Tinder este señor salía coa foto con jorete de piscina. sí, porque dame E igual que le vexen como son, pero non me gusta Tinder, levo tempo sin moito tempo, porque non... É que é unha pregunta No. que a xente non sei, porque nunca usei vai, por amigas que me enseñaron e tal, eu son, creo que un pouco má. Eu son moi moderna, pero por esos temas son como moi puertos. Eu tamén, quero dicir, a Son como, é como que, Dios, me van a matar por ese curso. que va, hombre, aquí estamos falando o que todos pensan. Bueno, a ver, Oh, alegría. é como que a xente que está aí, o sea, a xente que está aí non quere votar por iso. Imagino. En cambio, a mí sorprende moito cando hai xente que di, conocímonos por Tinder. Eu, Tamén, que podes conocer Podes xente, saber. pero é como... Eu poñome na situación e digo, con cantos eu, non? Con cantos estaría xa. É que a mí Que non está mal, que o sea, No, cada no. un pode estar que a xente que lle dé a gana. Pero eu é como... Me dá así. A mí o que me dá pereza de Tinder é iniciar unha conversación por... Si total vas a chingar a máis, Xa, a chingar, Pero escoita, ter que falar por chat para quedar. Eu prefiero conocer unha persona así, físicamente. Pero hoxe en día como conoces xente? É que se iso É que antes, cando eres máis, claro, no instituto, no colegio, un amigo que te presentaba a outro, salías de festa, interactuabas, Sí. pero ahora conocer a gente é como presencial. Sí. Pero se metes ya, É hermoso o tema. Por Instagram todos somos valientes e todos falamos, pero a hora de a cara... É que a mí non me tiras de lento. Claro. Bueno, Porque podes contar aquí... que o de ser humoristas axúdanos, Por qué? Temos ese desparpajo para... Ah, xa. A mí, por exemplo, eu non podía falar con alguén e dame igual que Pero cambia moito o ser un home a unha muller. Sí. Porque eu creo que os homes, unha muller así, o mellor como son eu moi metida para diante e moi tal, como que lle asusta. Sí. Sí. Pois, Eu creo que sí. pode Pero ser. é por non contar, que de polo. A mí pasoume, había unha persona que estaba seguindo mandando me follitos por Instagram.
Eso é No, demasiado. bueno, sí, pero... No, pero digo, que vai por Dios que son de fala, Pero é que igual, no, nada, o sea, demasiado, o sea, nos conocíamos o de vista e tal, Sí. non? E me acordo de ir a unha festa, pero así, eu aquí, e ao lado. Non che falou. Nada, e eu con a miña amiga en plan, buah, vou non vacilar, vou me meter a perrear, que aí ao lado, nada, tío. E dijo, que patéticos. Non, se estás mandando fueguitos por Instagram, seguido e tal, e ahora estás ao lado, nin bicho, nada. É que ti fíjate aí a paradoja, E xa me, o sea, xa non me molaba, non? Pero imagínate que me gustara ou que me... Xa me gusta, é como... A mí gusta máis unha persona. En plan... por como me fala, ou que me faja rir, que o mellor Sí, é que que- sea un normal, sabes? Pero... E ademais, aparte disso, o feito de que por Instagram falas en persona, non? É como que Hai un mundo paralelo, hai como un... ou xente que te sigue por Instagram É como pola calle. non se fala. É distinto, pero É como Clase se de unha cosa. persona sí, sí, a mí eso parece ben. É como se, É fantástico. o que di que no futuro vai haber como un mundo virtual así. É que xa guai. Xa vai. O sea, Instagram é outro mundo A aparte. ti isto tú non te pones surrealista. Sí, sí, sí. Acordas do día do apagón? Que é como si morrera a vida. A mí me acordo É que é increíble, tío. que decía xente, cando viola. Eu teño 2 fillos pequenos, eu vou ao parque prácticamente, a ver, non todos os días, Sí. pero se non teño actividades, vamos ao quento sol, é como quento sol, no verán vas á Sí. praia, quento sol, no inverno vas ao parque. Mm. E a xente decía, non, é que cando fui ao apagón, había nenos no parque. Claro Pero idiotas, que xa había antes de ir ao apagón, que para que a xente non ve máis alá de pantallas, Claro. pero nós porque vivimos na aldea, pero a Sí. xente que vive na cidade non ve a luz do sol. No tuvo que ser. Cuidado. É que é increíble. É que. Pero foi rarísimo, en plan, non saber nada, nin quinto día, nin un WhatsApp, nin Claro. unha rede social, pero isto ben. Claro. No. E démonos conta de que non valemos para nada se nos apagan todo. É dicir, eu non como fago para chegar a este sitio. Eu estou pensando en comprar un chimbolo destes, sabes, dos parques, para os vellos para pedalear Ai, así, sí. para dar a corriente. É lo que. Pero para pedallas, Sí. pero iso, pero igual. Sí, para cargar os teléfonos como nos aeropuertos. Para todo, para calquera cousa, para cociñar. Sí. E estásme, estamos en Escolla Sufre, o sea, monólogo Monólogo na na iglesia. Sinceramente. Que o público non se ría en todo un monólogo, Sí. ou se ría nun momento que non ten nada de gracia e che desconcenta. Que se ría nun momento que non te afaz e non te concentres. Porque aí ainda podes improvisar algo, aproveitando ese momento. Claro, pero te imaginas desconcentrarche ao olvidarte de todo o monólogo. Pois habrá que improvisar. Para iso tamén nacemos. Pero porque da outra maneira. Non se rí ninguén, tú non te monólogo. Porque da outra maneira, preparache un monólogo, dilo, e ni Dios se reu, diste, por Dios. Da outra maneira, igual, por menos reuse neste momento e aproveito. Que non me para nada ao punto. Claro, é logo. E que ao final o improvisado creo que é o que máis gente fai. A mí mal, a mí non gusta de improvisar. Sí, a mí tamén. Cada un gusta máis. Sí que é curioso, porque eu son unha persona que son moi maniática, necesito ter todo baixo control, todo planeado, todo base, Igual. isto dolor, todo a vida, todo. Díxomo unha persona que ti tamén conoces. Bueno, díxomo unha das guionistas do programa, sabes que me encanta? Cá creídos. Cata Ucalele. Sí. Sí. Díxome, tío, eu foi o día que flipei porque me dixo a ti nunca che pasa cando a gente se di algo que ti nunca dis, pero que a xente che descubre. E quedas como... Como? Non entendía. A ver, o tema foi, díxome, ti eres unha persona que che gusta controlar todo. Eu como que me quedei, buah, como sabes? Sabes? Eu, porque, Claro. que che queres así un pouco, pero Claro, ao final unha persona que se está conocendo ou en cousas que vai vendo, pode sacar eso de ti. Sí, tío, é que é increíble cando a gente se descubre algo teu que dis, hostia puta. Pero tampouco non é algo malo, o sea, No, non é- hai xente como que o No, toma mal, non me pero refiero, non digo que sea algo malo, digo que dis, ostras, estaba como... Que nadie o sabe, pero que a gente o quite, dis ti... Ou que a gente entre aí máis alá e che quite algo que dis ti, ostras, pero isto nadie o sabía, tiña oculto aí, tal, sabes? Sí, pero, por exemplo, eso... Tamén depende da Eso persona. que fala así de que a gente abre chiquita, Sí. dache paranoia. Eu nunca entendín eso. O sea, é como... Eu sou unha persona que creo que non son capaz como de jardar. O sea, eu escupo todo o que penso. Sí, eu chego... E son como moi... O que a persona que me conoce sabe de sobra como son. O sea, deixo-me ver moi rápido. E a veces me gustaría
ser o contrario. A mí pasa por Non sei se, en plan, me gustaría ser como máis introvertida, Sí. non mostrar tanto como son, pero non son capaz. A mí pásame que estou facendo para o móvil e tal, e a xente sorpréndese despois como son cando son serios, sabes? Pensan que sempre teño esa personalidade aí, pero tamén son capaz de ser serio, que ao final... Bueno, para mí iso pásame, Claro. en plan, cando se a subir vídeos a TikTok, a xente pensaba que era retrasado algo. Xa sei, Non sei, e dixo, pero a xente non sabe diferenciar o personaje Claro. da persona, ou a mesma persona, ti pode ser super extrovertido, falar moito e tal, pero yo imagínate, non podes estar bailando con mortes. No, ou estás claro. falando con outra persona, era así. A mí por eso me costou empezar a subir vídeo moitísimo. Por o feito de que me vira facer o parvo. Eu estou moita paranoia Sí. con moitas cousas. Pero eu, por exemplo, Instagram o tiña solo como o típico postureiro. Unha foto aquí, de vestir, unha foto na praia. E en TikTok era todo o contrario. Era como sin peinar, sin maquillar, bate a casa, cajándome en todo. Sí. Era como dúas persoas completamente diferentes e non me gustaba enseñar en Instagram. Eso. O sentito, joa. Non sei por que me dá como paranoia. Era porque me vía como dúas persoas super diferentes. E ahora dixo, que ben plo son as dúas persoas. Sí, tal cual. Son as dúas, son. Eso é normal, que quinta mona en TikTok, despeinada, en bata de casa e tal, e son a tipo que a mí gústame arreglarme, a mí gústame maquillarme, a mí gústame peinarme, gústame. Pero a mí me gusta estar tirada na casa sin... É que me gusta a mí. A mí pasa o mismo tamén, Justo de estar, eso, preparado tal, pero pues tamén me gusta ser así medio humillado, estar tirado na casa. Sí. Pero non cousas máis. Cal é ese quente, doña Alba? A ver que me preparado aí. Escribir, esta cuidado, Escribir para outro humorista famoso e non levar mérito ningún. Ou que te escriban a ti todo e levar todo o mérito. Ostras, é moi boa. Es que... Eu non sei, eu creo que sí, pero é jodida, Escribir famoso cantar ou que che... Vou non che preguntar. Pois vou che dicir unha cousa, Alba. Non, tiño ben claro. Eu creo que sei o que vas a contestar, porque nos parecemos moito. Espera, mira, eu vou marcar, aquí eu... Vale. A que creo que vas a dicir, que creo que é a mesma que ven. Vale. Eu vou che dar unha explicación de por que vai ser esta. Espera. Gustaríame que o que eu faja teña moito valor. Entonces, si me escriben todo o que fajo, sei que non vou ser eu. Entonces, eu como quero que se teña en conta o que escribo, pois polo menos, mira, escribo para unha persona, sei que lle funciona, e sei que o que fixen eu, en realidad funciona. Eso, por eso me gustaría escribir ya. Sabía que ibas a contestar. Sí. Hombre, somos os dous acuarios, xa ten sabe de signos ou eso. Fadía, si hai alguén que está vindo que sepa disso, que era vir aquí a falar de... Como se chama eso? No, eso das... Astrología. Eso das estrellas. Sí. No, sí. Ten un nombre, non? Sí. La Esperanza Gracia. Zodíaco. Zodíaco, Zodíaco, no, pero ten un nombre. Ler a carta astral. No, pero ten un nombre. Astrología, no, de... Astrología. Astrología das estrellas. Sí. Astronomía. Astronomía das estrellas. Gastronomía. Astronomía das estrellas, astrología dos astros. Sí, astros, sí. Vamos a quedar paletos. Seguimos. Dos cartas. Eu solo sei. Eu tiña marcado. Eu prefiero escribir para alguén e non levar mérito ningún. Eu creo que é... Miño, tiña marcado, Eu creo que é moi bonito. Porque é o que che dixen antes, o sea, que alguén se ría con algo do que faz, eu sentiríame tal. E imagina estar con fulano, sí, facendo un monólogo, imagínate ante 1000 personas, e que 1000 personas están rindo, sí, pero é do meu chiste. Claro. O sea, eu me sentiría super... É o que lle pasaba. E naqui nunca, pero ten que ser super... Ir a facer un monólogo, que se ría todo o mundo, pero algo que non escribiste, sí. O sea, chuderon. Sí, é como... Eu sentiríame menos realizado, e ao final a mí gusta me sentirme realizado en todo o que fago. Entonces, sentiríaste realizado. É o que lle pasa aos guionistas un pouco. Se escriben algo a ver que funciona, sínteste ben. Sí, é un go... Estás chico dos guionistas, o sea... É que agora estamos no humor, eu sei un pouco de todo. Son o rei da comedia. É broma. É que somos humoristas. Bueno, dos guionistas é por un lado. No, que estou día falando, falaste de Cata, que era guionista, ou isto... Sí. Guionista. Para cuarto del corte, sí, imagino que no. No, aquí vai desde que se empezou a gravar a todo, sí. Sí, vale. Así. Vale. Despois en Instagram se farán cortes. Vale, vai todo a lo bello. Vale.
Ahora van as tarjetas. Vamos para rematar, non sei o tempo que levamos, a verdad, Sí. Canto tempo levaremos, adiós? Non sei, contaba de estar... 54 minutos. 54 minutos! Calma, que pasou? Hostia, pero calculei tamén, porque dixen máis ou menos que nos estaron a hora, es que este é o meu... Bueno, que tamén se digo, eu máis esta muller podíamos estar falando 7 horas. Si, pero non dá Alberto, a O sea, veces 7 7 horas. horas. Se juega tal, todo. Hostia, eu, mira, o podcast máis largo que vi foi de un tío que justo montou, que se chama René. René, Z. René, é buenísimo. Sí. Fixo podcast con este Pablo André, Sí, 2 horas e media, e vino todo. De feito, Sí. un canto escribí 3 veces. sí. Okay. Alba, por Dios. O podcast que acabas de decir, viño escoitando para aquí. Que diso? Ese capítulo. Foi buenísimo. Sí, joder, que curioso. Invitamos a tamén aquí, René, estás invitado aquí a Fisterra. Vai nos a mandar a miada. Sí, pero... Podes ir a primero a Gualtepe e despois Sí. É increíble. É que a mí parece... É que a mí ese tío ten algo que me recorda a mí. Sí, é que pode ser todo noso rollo tamén, perfectamente. Sí. Na mellor foi noso rollo, no, pero a mellor cos que lle pasaron na vida que... Sí, que a mellor son aquí nos empatizas moito con... Sí. Sí. A mí, sí, verdad? Non me pega nada, porque el nos podcast contou de que tivelo supermoderno e tal, e como que quería unha vida como moi tradicional. Sí. A muller, a casa, tal. Sí. O perrito, a suegra. Joder, é que claro, hai moitas veces que a xente fai o que quere a sociedade, parece. Non te das conta? De como É o que che poñen. Claro, o que che van poñendo Eu sempre tuve iso tamén, eu en plan, Sí. eu son como moi moderna, tal, eu sei que eu teño a mente moi aberta por cousas, pero sempre tuve como, eu quero, tudo que che venderon. Sí. A moto que che venderon de la casita, el marido, Sí, los hijos, el coche familiar, Sí. el fin de semana en bicicleta, y el camping, y el perro, el jardín, la casa. Sí. Eu quero correr. E o mellor de Costelo, é deste, Xa, e agora teño todo aquí. efectivamente. Ese é o problema de... E agora teño todo chiringuito, e o mellor ese chiringuito non te fai Eso pasa con todo na vida, como cando, por exemplo, que siente unha persona, por exemplo, que consiga un mellor premio no seu ámbito? A partir de aí, que faz? Hostia, pero se me agora que... Claro, tío, eu creo que ten que ser un vacío existencial brutal, O sea, non sei se hai alguén aquí famoso que nos está vendo. Ai, está asunto Seguro que está aquí ahora mismo. O sea, de Dios. Eu con que este... Imagínate que está vendo isto... Miguel Lago. Bueno, pues mira, que opine. Bueno, a mí, eu Miguel Lago, tenho que dicir que foi nos ver aos monólogos, cando estou día con Coruña. É que Miguel Lago foi o presentador do Novo Reino. Mire, Juan, tens que pensar que hai xente que nos está vendo que seguramente non vivo no Novo Reino. No, claro, é que empezamos a falar da nova lei da comedia, pero en realidad o que lle está gustando a xente, seguro, é isto que estamos falando ahora. Do que lle pasa a todos pola cabeza. Xa. É bonito, non me gusta. Por eso me gusta estar aquí, porque podemos falar de cousas... É que a mí o podcast este, quero ao final ter xente conocida e falar tal, pero gustaríame que viñera xente, me dá igual, o sea, a nosa, a falar. É que a mí gustame falar. É que a mí tamén. E a mí gustame que a xente vai nos ver como somos realmente, que seguro que somos É iguales. máis que a mí a idea de facer este podcast era unha, porque me gusta falar, e outra que quero falar de temas que máis ou menos lle preocupa a todo o mundo e falarlos de maneira natural, sin tanto postureo a flor. Claro. Eu dixo unha cousa, eu son super... Non me gusta poñer filtros, eu falo tal cual, digo as cousas tal cual as penso. Eu creo que non ter filtros é A ver, que algo a cousa que tens. pero dicir, creo que a xente valora que sea natural, que non te cortes moitas cousas. É iso que eu vexo de todo en plan postureado, así, en plan con tarjeta e tal. Non, a ver, quería presentar algo un profesional. Non, pois moi ben, que ducho este xan focus que... Eu cheguei en xeito, é así. Sí. Imaginaste, eu imagino así, eu pensaba o vídeo estaba pintando e tal. Houve xente que empezou, o de KFC, Sí. empezou aí no garaje, aí malamente. Tito con jafai do coche, así. Sabe, Dios mío. E ahora te imagínate que a mi imagen me está vendo, Falando que desas compras un cousas, chiringuito, vamos a facer un programa que é un pelotazo. falando desas Cuidado, cousas, imagínate cousa inversa, que pases de ter todo a nada. Digo isto porque, ahora que falaches dos cargas e tal, un tipo, cando empezou isto todo das criptomonedas, tiña como nunha base de datos a hostia de cartos, moitísimos cartos, dunha criptomoneda, Sí. e non sabía a contraseña. E quedaballe como 3 intentos. Non hai un recuperar contra E só a forma era con contraseña. E jardou o último intento que tiña aí millóns metidos, e no terceiro intento
Error. Que son... Flipas, e non foi capaz de recuperalos. Que Ten que haber algo, o sea... Despois deso, eu creo que tens que quedar. O sea, Pero xa non tiñas nada, porque ao final que truneiros non tiñas nada. claro, pero refiero que, tío, Xa non tiñas nada. si chegas a retirar eses cantos, tiñas billóns así de gratis, casi, porque dis. E dis ti, madre mía. Pero bueno, é o que hai. E vamos xogar un xogo agora, verdad? Sí, vamos, así me deixas, claro. Claro. Vai xa para rematar. Si, é para rematar xa. Chiquitos, pois ao final que has juntar algo Si, despois contaré algo. con fotos e xogo. Si, Son como as tarjetas, si, vai haber preguntas, si. e tes que ir. O que che toque. Veña, va. Juguemos. A ver, Pam, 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 pam. A ver non, que non, sacas. son novas. Eu vou dicindo cousas para a xente que está. Vale, Alba está... Bueno, me colle unha, veña. Está me poñendo unhas baraxas aquí. Le alto. Vou ler a pregunta que me puxo aquí Alba. Para mí la felicidad está en... Que bonita. Eu quería que tocara unha máis divertida. Para mí la felicidad está en aproveitar o tempo. Que bueno. Sí, sí, sí. Aproveitar todo o tempo que teñas libre. En que? Como decía... Aí chegous a aproveitar o tempo. Que distí, que cousas son as que distí. Sinto que aproveitei o día. Que aproveitei o día? Pois mira, cando cumpriches os objetivos que te puxeche para ese día que tiñas que facer, por exemplo, ainda que sea unha parvada, tiña que ir a... Teño esta reunión esta hora, ir a facer esta gestión a esta hora, e acabaches de facelo. Estás super liberado e dices, agora vou facer algo que me gusta facer. Eu que sei. O que sea barnizar, a que lle guste barnizar. A mí, por exemplo, facer deporte, ou ir tomar algo cos colegas, ou que, non sei, quedar para calquera cousa. Eso, ao final... Está moi guai, porque eu creo que hoxe en día hai as generacións que ven non ven ese vídeo. No, no. O sea, para ti o que é aproveitar o tempo que para min tamén que incluso sencillas. Sí, que... A xente agora, para ser feliz, necesita moitas ganas. Sí, é que eu creo que ao final iso foi o que lle venderon a través das redes sociales. Ahora mismo. Sí. Venden... Estamos vendendo redes sociales aquí, Sí. pero nos vendemos realidad. É que non temos realidad. No, es un podcast serio tamén. Sí, sí. Contratamos. Eu xo pijama pa aquí, Hoxe durmo aquí. O sofá, no sofá de baixo. Sí. Non as pistas, porque tenes o vai un canto para baixo. No, A xente non sabe onde estamos grabando. é verdad. Non está un plató aquí. Pode ser un garaje. Sí. É verdad, un garaje. Aparco en un furgoneta. Ai, Dios mío. Se que me vos preguntarnos. Non, era unha sola. Só era unha. Só era unha. Veña, vamos con máis. Iba a dicir, Vamos con que dio público. Entón, aí está. Un día traeré en público aquí. Guai, sí. Vai haber xente que vai a entrevistar. Eu vou te dicir unha cousa. Eu creo que ves, a xente che pode falar moi profundo, moitas cousas interesantes. Eu quero traer unha psicóloga, gostaria de traer unha psicóloga. Bueno, vanche vir uns É que me entrevistara a mí. Se van psicólogos ahora. Ai, de momento non se apuntou en cara. Ah, Se era un psicólogo O que que pasa, está cara? vendo e me quer que facer un psicoanálisis. Que veña. Siguiente. Estuvo porque é o primer día, Pero aquí está É porque dirigindo son máis, igual. estás dirigindo máis un chiquejito que eu. Ton. De que cor era outra? Un azul, fora con unha destas. Nen. Ostra, esta pregunta é unha animalada, Si pudieras cambiar algo en el mundo, ¿qué sería? Un presentador de radio concerto. Vate viña. Si pudieras cambiar algo no mundo, ¿qué sería? Pensa ben, Pois, que a realización non estuvera no que che poña a sociedade, nas cousas que te queiras, por exemplo. Poder Pero iso é unha tontería grandísima. O sea, Sí, tío. van chegando a posibilidade de cambiar algo no mundo, cambias eso. A realización é algo personal de cada un. Mira, si puder... Cada un se sinte Bueno, realizado. para, estou pensando en algo super tal. Si pudiera cambiar algo no mundo é que, non sei, algo tan simple, como que algo do mar se puidera beber. Tío, non habría Eu iba a dicir... sede no mundo. Eu iba a dicir algo que, o sea, cambiaría a maneira de vivir no sentido de que, E vamos por o mismo que vamos o falar. sea, ao final hai que traballar para conseguir É que é o que iba a dicir eu, da que volva ao realización. trueque.
Claro, que é o que me dicir eu, que a realización non fora o que che impoña a sociedade. O sea, por que tens que traballar para ter estes cartos? Non, joder, que puderas vivir sin nada. A serio, Que non existiran os cartos, que non non me existía... tiran as tiendas, que Claro. claro, no sitio por joder. Si, cambio 11 juegos por que xa te quitas. Eran máis felices, joder. Claro. Cantos máis cartos hai, Sí. somos peores personas. Claro, o dice, bueno, que me debes? Frito chuto un sol. Cá está. E xa queda bastante tajado. Me echo a pintar o que sei, unha entrada e de ti, que queres que estar a comer? Sobrou me pa mama. E dices ti, bueno, pues mira. Claro, pero imagínate, queres un pantalón, queres comprar un pantalón. Sí. Non hai cartos, como... Pero que- sacar Cambio un pantalón por unha oveña. non hai que tío. E así. Dios cando fixo o mundo, que fixo Dios, sei que... hostia, no historia vindo o meu Pai Noel máis grande. No podcast este de René, dixo que Dios era agua. É que os humanos somos 70% agua. É porque Dios está en todas partes. Te imaginas que, claro, está en todas partes porque está dentro nosa, porque é agua. Claro. É que é unha animalada. E igual o que pasa, sabedes que... Vaya, Alguna- Pepe, a xente vai pensar este santo que va a fumar. Eu non fumo, nin me drogo, nin bebo alcohol. O sea, de verdade, O sea, É algo que se está perdendo. é algo que se está perdendo. O sea, conocir... Ten xente así. Hasta ahora na miña vida he conocido dúas personas que nin fumaran, nin se drogaran, nin bebiran ou beberan alcohol. Da igual. Eu é a produción deste podcast. Pero sí, tal cual, Sí, señor. Sí. No, unha desas personas é a persona que produce este podcast, que está detrás das cámaras. Sí. Sí, señor. Pero que cambiaría? Bueno, pues cambiaría eso. O a forma de vivir, basicamente. De que non fixera falta cartos para todo, o sea... Sabes que en Madrid, eu non sei, hostia, é que non che pasa que hoxe en día che salen vídeos e non sabes se son verdad, ou están creados con inteligencia artificial. Tal cual, é que ahora... A mí me dá medo, Dá moito medo isto. E a vi un que en Madrid estaban facendo búnkeres que nunca se vai ir a luz, desde que foi do apagón, desde 36 millóns de euros. Sobre 36 euros. É que claro, eso sería preparar a sociedade para simplemente... Os que Guerra. Ah, sí, Sí. os pobres vamos a honrar todos. Eu cabo na vida unha zanza dentro de Eu estou falando con unha amiga de patentar cuevas. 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 No, volver á prehistoria. Sí, en plan, pinta un búfalo. Pito. É que hoxe en día, a ver, xa hai xente que sigue nas cavernas, Sí. la maneira de pensar, pero en plan, ir ao monte, Sí. cavar un foso, Bueno, volver á vida de cada día. sin tele, sin nada, sin wifi, sin nada. De ali un porco, unha galiña, unha cópolo. Podes facer a última pregunta? Ahora que falamos deso. A ver, eu saberei se contesto. Que tres cousas che gustan a ti no teu día a día? O sea, unha semana inteira túa, con que cousas disfrutas e faz feliz? Que carai me faz ti a mí unha pregunta? Porque para acabar o podcast está ben facer que eu a ti unha pregunta. E por dixo as miñas. Ir ao ginasio. Sí? O sea, agora que lle collen a rutina tal, cando un día polo que sea non podo ir, me jode moito. Necesito ir. É como o meu... Sí, a vida escapa. Sí. Sí, a parte de... Estou ali, estou tan concentrada no que me está doendo que me olvido de todo. Tal cual, sí. E que ao final é un ejercicio. Vou dicir unha cousa, unha chorrada, que a xente que o faja tal, de la casa recollida e limpa. Sí, media pos pisos de estudiantes vai a estudar. O sea, eu, se vou ao ginasio, se teño a casa recollida e ese día me rín, xa está. Sí, moi simples. Eu son moi simples. Sí. Eu son unha persona moi simples. Casi parecido a mí, Que vas a dicir? Eu diría entrenar, Ou, bueno, podo cambiar ginasio e podo ir á playa. ir á playa. Pero claro, Se labrán solo. o sea, Sí. eu non quería vivir nun sitio que non hai playa. Efectivamente. Cerca, me refiero a ir andando. Xa. Eu se teño que coller o coche para ir á playa, non é cerca. Xa. A ver, ao final, claro. É que cerca é ir andando. Cerca ir andando. Joda. Eu vou andando. Eu colleríache, mira o que che digo. O parecido a ti, poder entrenar, pero solo para entrenar. Despois, a cine ou ler, gusta que moito o cine e ler, eso ten que estar sempre. E pois outra cousa ter algo de tempo libre para min, sempre.
Que che queda falta tu libre dos rayos. Se non dixe, non te... Sí, por eso, que sorteo. Debe ser porque, claro, non o dixen porque é como que xa non me acordo. Xa. É que hai tanto... Refiro entre semana. Sí, Non, estou moi pouco. claro, é que ao final ti tamén tes outras responsabilidades que a mí. Sí, Temos diferentes tipos de vida. sí. Son moi parecidos, pero, claro, gestionamos a vida de outra Sí, maneira. son moi parecidos, pero eu a mellor, é que isto che vou plantear a mellor moi guai. Se eu estuvera na túa situación, posiblemente eu gestionar a vida igual que a ti. É que... O feito de que seamos tan parecidos. Sabes o que quero dicir? É que ao final eu teño 2 anos pequenos e eu teño que, o sea, o meu tempo non é que valga jamais, Sí. pero Tens que repartilo mellor. tens que repartir mellor, sí. Sí. E tens que non vive a tua vida ti. Xa, é que ao final tens que... Vives e estás, mentre son pequenos, vives a vida ti. Sí, tal cual, te Ti estás tan moldada aí, ao final. Que no, sí, es... A ti cambiouche como algo a nivel personal, digo a nivel físico, desde que tuveches fillos, como a nivel instinto básico? Sí. Sí, a mí pasa... O medo. Eu antes non tiña medo a nada. A nada. E agora é como... Xa. Vos vexo perigo en todos lados. Ah. Pero non só cando estou con eles, o sea, comigo mesma. É como que se me activou unha cousa Sí. no cerebro de, non sei, me asusto máis, ou lle vexo... Eso. Eu antes iba a festa, me metía nos saltamontes, me metía de fora, iba para a aventura, me metía no Dragón Khan. E sí que teño moita gana de tirarme en paracaídas. Oh, eso te... Non facer puente, non. Pero de paracaídas... Hai que facelo unha vez na vida, creo. Sí. Sí. Eu, Pero sí que desde que estou vivindo, é como... Dios, vexo medo en todos lados. Sí. A mí, personalmente, desde que naceu a miña sobrinha, por eso preguntaba isto, porque non sei o que é ser mai, que é que ser unha locura. Pero desde que naceu a miña sobrinha, Nunca vas a saber. como que naceu Ai, non. un instinto de como alguén lle faja algo, pase algo, o sea, mira que eu sou super pacífico, pero non sei. Xa, é iso que é a sobrinha. Sí, eu que a miña sobrinha, imagínate que... Que a ver, que cos anos vas te volvendo por máis Xa, tal, pero sí que hai cousas que é como... sí. O querer... Eu tenho para máis, cando eran un bebés, en plan bebés, cando alguén me decía, deixasme coller. É como, non. Xa. Por qué? Sí. É meu. Non o toques, é Sí. como que vai romper, é como... Sí. Non te sei explicar. Sí, sí, sí. É que a mí é algo que só me pasa a mí, pero seguro que é mentira. Queres saber unha cousa curiosa? Sí. Non, porque a mí gusta corixear sobre todo. E hai uns estudios no que conectaban a pais a máquinas e nais. E cando choraba o bebé, ainda que fora moi suave, o grito despertaba a nai sempre antes co home. O sea, como que se activaba algo aí no da nai. Eu era, Increíble. eu despertaba moitas veces Sí. e lle metía a man así, pois están rastreando. Ostras, que locura. Sabes, porque se move, é como, non sei, sabes, eu estar ali. Ese non sei de onde vas, isto é. Sí, sí. E iso, mira, eu diño peixo, moito tempo. É unha pasada como está conectado todo, Sí, sí, sí. Unha pasada. Cando a veces choraba, eu creo que só as mulleres que deron o peito van a entender isto. Notas como que o leite te está como vindo para arriba. Ostras. O sea, é como... E non podes controlar, claro. No. É algo natural, claro. Antes de salir o leite fora, ti notas como que... como que está chegando. Sí. Non sei, eu non hai dixo máis que na miña cara. No, pero... Cando os homens salen tudo para fora, vas notando que te vai chegando ao circuito. Xa, vai... Eu creo que non. Eu creo que vas a diferente. Estón falando comparado co leite, Claro. Pero vas notando, aí ven. Sí. Como si. Claro, pois eso é, que vai salir, sabes? Buah, é que claro. E eu me acordo un día, non me acordo ben, creo que estaba nas Cancelas en Santiago, E... que escoitei un bebé chorando. Eu, merda! Ficou yo un peito, fuera. Xucho, por Dios. Como unha vaca. Como unha vaca na liga. Sí, tal, é como... Non sinto que chora, ten fome. Sí. Daste conta de... Sí, non sei. Pero daste conta de que empezamos a falar dun programa de humor e acabamos falando de Sacar leite sacar leite por bebés. Eu creo que o gosto está vai, claro, non? Sí. O primitivo que é amamantar un bebé. Sí, é que claro, o programa é desde serio, como isto, Sí, sí. como que é un parto. Sí, O sea, é verdad. este programa foi como un parto. Si, foi como un parto. Sí, total. Sí, foi como- Pois,
hasta aquí canta claro. Canta claro. Escoitei moitísimo aulas, de verdade, E vou acabar coa frase que é mi niña que dixen, vou acabar esta frase de todos os programas. Hasta aquí canta claro. E que chuban lanzas. Que chovan lanzas. Gracias, amigos. Gracias, Alba. Moitos éxitos.